Os Ollos do Miño Producións presentan Radio Sieiro, a radio do CEI plurilingüe Manuel Sieiro, a radio do Cole de Crecente. Radio Sieiro, as ondas do Miño. Ola a todos a todas e benvidos a Radio Sieiro, a radio do Cole de Crecente, a radio dos Ollos do Miño Producións. It's a mighty hard road, my poor hands are hold, my poor feet have travelled this hot, dusty road. Out of the dust bowl and westward we roam, through deserts so hot and through mountains so cold. Hoxe tenemos un programa moi variado e actual, cargado de contidos moi interesantes. Contaremos coa colaboración dos compañeiros e compañeiras de terceiro e cuarto, que nos traerán seccións moi interesantes relacionadas coa saúde, o deporte, o cine, a moda, etc. Esperemos que vos guste. E imos aló. E comezamos o programa de hoxe cun pouco da literatura que nos trae os compañeiros e compañeiras de quinto de primaria. Recentemente participaron nun certame de contos curtos en galego que agora queren compartir con todos nós. No programa anterior xa tivemos a Adrián e a Ariadna que nos leeron os seus contos. Hoxe acompáñanos Andrea e Óscar. Hola, rapaces. Hola, rapaces, moitas gracias por invitarnos. Eu vou vos contar unha historia de piratas e tesouros que titulei O Tesouro Cochado. Había unha vez un tesouro escondido que facía moitos anos. Non se sabía moi ben nin onde estaba escondido nin quen o escondera. O máis seguro que foron uns piratas. Sempre son os piratas os que agochan os tesouros, non? Un día calquera uns nenos descubriron que existía cando atoparon un mapa que estaba agochado no xardín. Realmente atopou o can, cando facía un burato para enterrar un oso. O mapa estaba borroso, pero decía algo así: debedes escalar para o tesouro atopar. Os rapaces e o can escalaron a montaña máis alta do pobo. E cando chegaron ao cume xa estaba anoitecendo, polo que comezaron a ter frío e un pouco de medo. Por sorte, había unha cova preto da cima e quedaron a dormir nela. A mañá seguinte encontraron outro trozo de mapa dentro da cova. O anaco decía: debedes nadar ao río para poder conseguilo. Todos botáronse agua e estaba un pouquiño fría. Cando terminaron de cruzalo toparon outro anaco que decía: ao norte debedes mirar se o tesouro queredes quedar. Cando se puxo o sol todos miraron á dereita e viron unha sombra. Cando se achegaron á sombra misteriosa, sorpresa! Era un cofre grande e negro. Os nenos botaron a correr cara a él. Dentro do cofre estaba o tesouro, doblóns e doblóns de ouros e xoias preciosas. Repartírono entre todo o pobo e a xente agradeceulle moito durante moitos anos e viviron felices e comeron perdices para sempre. Moi chulo conto, Andrea, noraboa. A verdade é que os contos de tesouros e piratas son un éxito seguro. Agora imos con Óscar e o seu conto. Unha triste historia sobre un neno cego e o seu can Lazarillo.
Ola, o meu conto chámase O cego e a súa mascota. Érase unha vez un neno, Suso, que era cego pero sempre acompañaba o seu can guía, Quelo. O neno ia ao cole como os demais, pero se metían con el porque non veía. Ata que un día os profes expulsaron aos outros nenos. Suso xa estaba máis tranquilo no cole, pero un día, cando remataron as clases, os nenos que expulsaron raptaron e tiraron a un pozo. Pero o seu canguelo atopouno e foi avisar á súa familia. O rapaz abrírase a cabeza contra unha pedra do fondo. Súa nai levouno ao hospital, curaron e marchou para casa. Súa nai ao principio sospeitaba que caera só, pero foi ao colexio a preguntar por que o seu fillo non fora en autobús. Os profes responderon que sí que montara, polo que a súa nai denunciou ao colexio. Suso entón díxolle a verdade, que non foran os profesores, pero a nai contestoulle: «Cálate!» O neno foi correndo á súa habitación, a xogar co seu can. A nai do neno notou que o can Quelo estaba apagado e levouno ao veterinario. Por desgracia, descubríronlle de neumonía e aos 5 días morreu, polo que Suso puxose todavía máis triste. Aínda que colleron outro can guía, Suso non lle daba moita importancia. Un día foron a dar unha volta e cando ia a cruzar a estrada, Suso deuse de conta de que o can non estaba adiestrado. Nin siquiera tiña un nome. Voltou á casa e pensou un bo nome de can. Ao final chamouno Xan e dende ese momento fixeron os amigos inseparables. Radio Silleiro. A nosa radio. El mundo para los dos. Dime cómo te sientes. Bailado bajo la lluvia, he sentido la luz del sol, he tenido la sensación de que me quieres. Si perdí eso me ha hecho grande. E seguimos na Radio Silleiro con máis seccións de actualidade. E como estamos a piques de entrar na primavera, que mellor que falar das tendencias que se levarán neste 2018. E para elo, temos as compañeiras de terceiro, que prepararon unha reportaxe sobre moda. Ola, rapazas! Ola, son Alejandra e eu Erea e imos a falarvos das últimas tendencias da primavera-verán 2018 na moda. Este ano a moda é a arte. Levaránse os estampados gráficos e as flores. Ademais, predominarán as prendas moi coloridas. Entre esas cores destaca a cor lavanda, unha versión aínda máis clara que a cor malva. Os flecos son a garantía de éxito esta temporada en versión corta ou longa. O estampado tamén se leva en primavera con cores máis vivos e alegres. Os looks da cor branca lévanse con vestidos longos e vaporosos, resistentes aos chubascos. Parecerá que ides ao gym, porque los leggings, shorts deportivos, chándals levaránse a todas horas. A cor rosa é unha cor que nos pon de bo humor, así que por que non se pode lucir a todas horas. Os estilos son moi bons para o verán e a primavera. Chao a todos e a todas. Pois parece que este ano se van a levar flores, estampados, canto colorido. E nos cambiamos de tema e imos cun pouco de saúde e benestar, non só para nós, senón tamén para as nosas mascotas. E para elo,
Temos outros compañeiros de terceiro e cuarto que nos darán uns consellos para levar un estilo de vida saudable e coidar os nosos animais domésticos. Allá da Carolina ten un lagarto pintado. Ola, somos Hugo e Ainhoa e vamos a falar dos hábitos de vida saudables. Primeiro, vamos a falar de que aspectos debemos cuidar para ter unha boa saúde. Estes son a alimentación, o exercicio físico e a higiene. Comenzaremos falando sobre a dieta. Como debe ser a nosa dieta? Temos que comer alimentos variados a diario. Fundamentalmente froitas, verduras, cereais, lácteos, pastas, peixes e carnes. E comer pouca graxa e poucos doces. Tamén é importante facer 5 comidas ao día. En canto ao exercicio físico, debemos practicalo habitualmente. Ahora falaremos do exercicio físico. Temos que hacer deportes como footing, fútbol, baloncesto, natación, etc. Por 3 cousas. Porque é bo para os osos e o corazón, fortalece os osos e os músculos. E tamén axuda a mantener o peso adecuado. Ahora, por último, falaremos da higiene. A higiene é a limpeza do noso corpo para evitar enfermidades. Ducharse a diario, lavar as mans e cepillarse os dentes. Chao a todos e a todas. Bailaches Carolina, bailei no cuartel. Dime con quen bailaches, bailei co coronel. Bailei co coronel, bailei co coronel. Ola a todos, somos Lucía, Jaime e Zaira de cuarto de primaria. Hoxe imos falar dos animais domésticos e como debemos cuidalos. Debemos cumprir cos requisitos legais e poñer chip ás nosas mascotas. Debemos manter as mascotas libres de pulgas e de outros parásitos. Bañalos periódicamente. Os animais domésticos deben atenderse como se foran membros da familia. Non deben tratarse como seres de segunda categoría. Non abandonar nin maltratar os animais domésticos. Recorda que todos os animais, sexan grandes ou pequenos, domésticos ou silvestres, merecen o noso respeto. Hai que protexer os animais. Chao a todos e a todas. Sí, señor. Moi interesante esta sección sobre vida saudable. Non se sabe o importante que é a saúde ata que se perde. E para continuar con este tema, imos coa sección máis deportiva do Radio Xieiro, Crecente Sport, na que repasaremos os acontecementos deportivos máis importantes de Crecente. Ahí lo tiene Marabona, lo marcan dos, pisa la pelota Marabona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial, y es el tercero a tocar para Borruchaga, siempre Marabona, genio, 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 Crecente Sport. Hola a todos e benvidos a Crecente Sport. Somos Verónica e Carla e imos falaros dos deportes. No colexio estamos a facer un campeonato de brilé. Este proxecto fixémolo para mellorar a convivencia e chámase Patios Conectados. No primeiro partido gañou Marrocos por 5-4. No segundo partido gañou Portugal por 5-1. E os anteriores partidos foron estes. China contra Kenia, gañou Kenia 2-0. Brasil contra Australia, gañou Australia 6-0. Marrocos contra a República Dominicana, gañou Marrocos 5-1. Francia contra Portugal, gañou Francia 5-0. A semana que ven teremos as semifinales e pasarán os 4 mellores equipos. E ata aquí chegou a información deportiva. Ata o próximo programa e devolvemos a conexión. E imos ir rematando este segundo programa da nova Radio Xieiro, cunhas recomendacións para os amantes do cine e videoxogos.
Atentos a esta sección que prepararon os de terceiro e cuarto especialmente para todos os frikis do cole de Crecente. Unha selección de pelis e xogos que non os podedes perder. Adiante, rapaces, que nos podedes contar? Ola a todos, eu son Xián e a miña beira teño a Samuel. Ola, hoxe imos a falar sobre os nosos videoxogos favoritos. Bueno, non son todos os meus favoritos, pero quería compartilos con vos. Primeiro vou a falar sobre Mario Odyssey, no que eres un persoaxe que salva a unha princesa con un gorro vivo que ten unha irmá. Eu falarei vos primeiro do Lego Worlds, no que podes crear o teu personaxe e o mundo, descubrir obxetos e conseguir bloques de ouro. O segundo meu favorito é Minecraft. É un xogo de aventura e de construir cousas. O segundo meu favorito é Rocket League, que vai sobre coches que xogan ao fútbol, baloncesto e hóquei. Podes crear o teu coche e xogar partidos contra outros coches. O último meu favorito é Dragon Quest. É un xogo para facer misións. O último meu favorito é Dragon Ball Xenoverse 2, no que podes xogar en modo historia ou misións secundarias. Podes crear o teu persoaxe e loitar en batallas contra os míticos persoaxes de Dragon Ball. E os recomendo Five Nights at Freddy 3. Ola, somos Sergi e Andrei. Nos imos falar das películas que máis nos gustan. Black Panther. Trátase dun superhéroe que ten os poderes dunha pantera. O fillo de Bigfoot. Trátase dun pai que ten poderes. Cavernícola. Trátase duns monecos de plastilina e teñen que ganar a un equipo de fútbol e así recuperar o seu pobo. E agora tocalle falar ao meu millor amigo Andrei. Ola, son Andrei e vou falar das miñas películas favoritas. Pokémon Sol e Luna. Esta peli trata sobre uns animais que son raros e teñen poderes. Un Pokémon é Pikachu. Este Pokémon lanza un rayo pola cola e é un Pokémon eléctrico. Toy Story trata sobre uns xoguetes que viven na habitación dun neno chamado Andy e cando el non está cobran vida. Jurassic Park. Esta película trata sobre uns dinosaurios que estaban nun parque, tamén sobre uns nenos que foron de excursión e os dinosaurios comían os nenos. Nós escoitamos Radio Xieiro, as ondas do Miño. Pois ata aquí chega o programa de hoxe. Foi moi divertido e aprendimos moito. Moitas grazas a todos os que participastes. Cada vez o facemos mellor. Despois da Semana Santa voltaremos con máis Radio Xieiro. Ata entón, pasadeo moi ben e sede felices.
Os Ollos do Miño Produccións presentan Radio Sieiro, A radio do CEI plurilingüe Manuel Sieiro. a radio do Cole de Crecente. Radio Sieiro, as ondas do Miño.